No Conta que te conta, a profe Lucía e a profe Belinda vamos a contarvos coa axuda dos nenos e nenas de 5 anos unha pequena biografía de Begoña Caamaño, escritora e xornalista a quen lle dedican o Día das Letras Galegas 2026. Este ano de las Días de las Letras Galegas 2026 está dedicado a Begoña Caamaño. Begoña Caamaño naceu o 14 de outubro de 1964 no Carballo, en Vigo. Era a segunda de 4 irmáns: Roberto, o maior; Beatriz, a súa compañeira de xogos; e o máis pequeno, Javier. Os seus primeiros estudos foron nunha escola próxima a casa e despois pasou polo Colexio Amor de Dios. Fixo bacharelato do Instituto Vigués Alexandre Bóveda. A Begoña encantaba de ler libros, sobre todo de mitoloxía. Encántalle ir á escola e aprender francés coa profe María Xosé e coa profe Carmen de literatura. Cando chegou no instituto, ademais de estudar, preocupábase para que todos os nenos e nenas fosen iguais. Na universidade, Begoña estudou magisterio. Quería estudar para ser profe, pero non gustaba moito. Alí atopou a súa nova vocación, a radio. Empezou prácticas na Radio Noroeste, unha emisora viguesa. Preparouse moito, nunca non dejou o micrófono. Logo traballou en Radio Talar Popular de Vigo, en la Radio da Vega, el programa Trécolas. Primeiro na súa cidade e despois en Santiago de Compostela. Na radio coñeceu a súa amiga Ana Romanís e Amanda Álvarez. Na radio defendía o galego por rima de todo. Manifestouse na encontía das xaimas e de calquer guerra. Defendeu a sanidade pública e loitou por dereitos dos traballadores. A súa gran loita foi que as mulleres fosen iguais aos homes e podesen decir o que quixeran. Colaborou en revistas feministas e a Festa da Palabra Silenciada e Liberadamente. Tamén foi a colaboradora de Soñais nesta terra e Novas de Galicia. É autora de 2 libros, Circe o prazer do azul, que publicou no ano 2009, e Morgana en Esmelle. Morgana en Esmelle levou o 2012 o premio Ángel Casá, o mellor libro de ficción. Esquecín de contarnos que eu cantaba música e cantar. Dende pequena, cando iban do coche con seu pai, escutaba canción de Fuxe dos Ventos. Despois cantou cancións en francés que le ensinou María Xosé, Quizán e Silvio Rodríguez. Hai un libro disco que lle encantaba, que se chama Rosalinha Pequeniña, de Lucía Peñi. No ano 2013 acadou o premio Losada Diegues de Creación Literaria por o seu compromiso e labor a favor da lingua galega. Por iso se le dedica este ano o Día das Letras Galegas. Morreu 2014. Recordade, este ano o Día das Letras Galegas para dedicar a Begoña Caamaño. Feliz Día das Letras Galegas, 17 de maio de 2026.